Bueno, bo día a todas e a todos. Estamos aquí días despois de ter presentado ao noso director deportivo. Como ben habíamos dito, o siguiente paso sería facer pois a presentación do novo técnico que este ao frente do banquillo de Club Deportivo Arenteiro para a seguinte temporada, para competir por terceira vez consecutiva na Primeira Federación. E témolo aquí, trátase de Jesús Arribas Gómez, 28 anos, outro entrenador novo que se acerca a Club Deportivo Arenteiro, outro entrenador con ansias de triunfar e outro entrenador que sabe que Club Deportivo Arenteiro é o sitio idóneo para darse a coñecer, para triunfar e quen sabe si para seguir loitando en novos momentos a través do club ou que lle sexa un trampolín para outro equipo. Somos conscientes e somos reales, realistas, de que é o rol que nos toca, non soamente cos xogadores, senón co corpo técnico, con calquer persoa que pasa polo club, de que sempre van poder ter unha oportunidade de darse a coñecer por polo menos media España adiante e, loxicamente, o seu futuro sempre pode seguir vinculado ao club ou ás necesidades profesionales que cada un poida tener. Vén de ser entrenador do Rayo Majadahonda na última temporada que a fixo completa, conseguiu meter o equipo no play-off, sendo eliminado pa o play-off pa esta categoría, para a primeira ref, eliminado no último partido. Xa na anterior había feito un acompañamento ao equipo no propio banquillo na primeira ref nos 4 ou 5 últimos partidos aproximadamente, non? Nese ano anterior foi o entrenador do equipo de división de honor do Rayo Majadahonda, onde queda ben clasificado na liga, pero o seu maior mérito foi chegar á fase final da Copa do Rei nunha categoría, a división de honor juvenil, que non é un tema menor. E con todo isto, ca súa xuventude, que son 28 anos que ten, leva 11 anos nos banquillos do fútbol español, non? É unha persoa que das conversas que xa levamos tido estos días e que dende que o coñecín a través do director deportivo, que lle demostra este club sensatez, non vén a rachar con nada, vén a buscar unha liña de continuidade, é unha persoa como outros moitos que seguiron a Club Deportivo Arenteiro e sabe da súa trayectoria nestas temporadas, e que sabe que o reto que ten é importante, porque inda que estemos falando de que soamente pensemos na permanencia, é un reto moi difícil para o Club Deportivo Arenteiro. Eu invito a eso, a que traballe, a que poña toda a ilusión do mundo. El xa está detectando que este equipo é un equipo moi familiar, de xente que está no club porque queremos o club, e solamente desexo que cando acabe esta temporada ese cariño que ten que ter por Club Deportivo Arenteiro sexa ratificado pois cos seus éxitos. Nada máis e pásolle a palabra, se vos parece. Vale, bo día a todos. Moitas gracias por vosa acollida, moitas grazas presidente, moitas gracias ao Carballiño, moitas gracias Arenteiro. Quero aprender galego e ser un de vos en la familia verde do Arenteiro. Estou moi emocionado e con moitas ganas de comezar. Y eso es lo primero que quería decir. Quiero ser uno más en esta familia, quiero ser uno más en esta cultura, adaptarme lo más rápido posible y, como bien ha dicho el presidente, conseguir los mayores éxitos y seguir creciendo juntos. Eu penso que preguntas, porque é o máis importante. Primeiro, como para o adestrador, primeiro o adestrador. Sí. Vale. Hola, míster, buenas tardes, bienvenido. Buenas tardes. No sé, ¿cuál es tu Pepe Garrote, La Región. Bueno, Pepe Garrote, La Región, sí. Tu primera impresión de lo que viste del Arenteiro, supongo que ya viste al equipo, que ya viste vídeos, ¿qué primera así impresión te llevas? La verdad que la primera impresión que tengo es buenísima. Veo un equipo familiar, como bien ha dicho el Presi, un equipo muy cercano y veo toda la materia prima posible para seguir creciendo, para juntarnos, crecer de la mano y hacer de este equipo lo mejor posible. Sí que es cierto que la temporada pasada lo estuve siguiendo mucho, la anterior también, gracias a mi relación también con la primera federación la temporada anterior en el Rayo Majadahonda, y la verdad que estoy súper emocionado y súper contento de estar aquí. De una impresión del campo que se llevas, lo viste, lo pisaste, ¿qué te parece? Lo pisé y la verdad que se respira puro fútbol. Se respira puro fútbol, el estadio Espiñedo es genial y estoy súper contento de estar aquí. Luis Manuel Rodríguez. Sí. De La Voz. Jesús, en el plano más personal, ¿con qué ilusión vienes? ¿Con qué sentimientos llegas a Carballiño? Pues vengo con un sentimiento de ilusión, lo primero, ilusión máxima, muchísimas ganas de crecer, muchísima ambición y de ayudar al club a seguir creciendo y seguir en esta línea continuista, como bien comentaba el Presi, de mantener un bloque sólido de la temporada anterior, saber lo que se viene haciendo bien, dónde podemos encontrar puntos de mejora y seguir impulsando al club hacia sus objetivos y conseguir, como bien ha dicho el Presi, la permanencia lo antes posible. A partir de ahí, yo el recibimiento estoy encantado de estar aquí y con muchísimas ganas de empezar a trabajar. Tuviste esa pequeña experiencia en Majadahonda, en la categoría. ¿Qué equipo quieres? ¿Qué equipo, qué Arenteiro quieres que se vea bajo tu tutela? Yo creo que lo clave es mantener una identidad y tener de verdad esa referencia con el pueblo, juntarnos y que la gente que pueda venir a vernos se sienta representada en todo momento. Para mí esa es mi máxima ilusión, que todo el que se siente en la grada disfrute del equipo, que vea un equipo que trata de ser protagonista, que es valiente con y sin balón y sobre todo que representa al 100% a la gente de Carballiño. Llegas con gente de confianza, tienes ayudantes a los que conoces bien. Sí, por supuesto, por supuesto. Pronto los anunciaremos la semana que viene. Vamos paso a paso y tenemos que seguir las directrices que nos marca el club y, como digo, encantado de estar aquí. Decía otro día el director deportivo un poco sobre lo que hablabas ahora, ¿no? Que la idea inicial era mantener la base, un bloque de 10 jugadores en la medida de lo posible, claro, porque al final hay ofertas y hay demandas, ¿no? Supongo que también vais de la mano ahí encaminados, ¿no? Y a partir de ahí sí que podríais mirar en función de lo que se quede, lo que pueda venir, ¿no? Efectivamente, efectivamente. Joan y yo llevamos trabajando mano a mano estos últimos días y 24 horas estamos buscando opciones para hacer el mejor equipo posible. Por supuesto que sabiendo que se viene haciendo un trabajo magnífico en este club, queremos seguir una línea continuista y adaptarnos nosotros más a lo que el club requiere que el club se adapte a nosotros. Así que la verdad que encantados, estamos convencidos de que se va a hacer una gran plantilla y que vamos a tener jugadores dispuestos a morir y matar por la camiseta del Arenteiro. No sé si te condiciona un poco, tú eres miembro de la familia Rivas, ¿no? Que está invirtiendo en el equipo del Arenteiro, no sé si eso a nivel particular te condiciona un poco a la hora de llegar al banquillo del Arenteiro o eso lo mantienes al margen y tú llegas aquí como entrenador a hacer tu trabajo y a hacer tu camino y... Efectivamente, yo vengo tranquilo, tengo la conciencia tranquila, sé los éxitos que estoy consiguiendo en los últimos años en el banquillo y quiero seguir repitiéndolos para poder ayudar al Arenteiro a crecer. Yo creo que al final lo que va a marcar la diferencia va a ser lo que se vea en el verde, en el césped, y es en lo que estamos todos centrados, en trabajar mucho, trabajar bien, acertar con las decisiones que tomemos y seguir creciendo juntos. Mira, Lolo Cope, ¿cuál es tu modelo futbolístico? Mi modelo futbolístico es el que más ayude al equipo a ganar. Al final, como bien decía, quiero adaptarme a lo que el club requiere, a la identidad que tiene el Arenteiro, y a partir de allí, cuando tengamos la plantilla cerrada, veremos qué ajustes podemos hacer y qué parte de mi modelo. Pero como yo decía, mi modelo es al 100% adaptado a los jugadores y a la plantilla que tengamos, y es el modelo que más nos acerque a ganar. Julio Guerra, la SER, sabe que usted lleva un equipo en el cual pues llevan 5 o 6 años muy buenos, creo que está usted muy, muy informado. Sí me gustaría que se definiera usted como entrenador y cómo son sus equipos, definirlos un poco. Pues mis equipos son como yo como entrenador. Al final trato de transmitirles mi identidad y yo me considero una persona y un entrenador con muchísima personalidad. Soy valiente, trato de ganar todos los partidos siempre desde un juego que sea atractivo y que pueda ayudar a mis jugadores a ser protagonistas y sentirse con esa confianza en el terreno de juego, y es lo que vamos a buscar. Al final mi definición es esa, una persona con personalidad, una persona que está dispuesta en el tú a tú a ayudar lo máximo al jugador a encontrar su mejor versión y explotar su máximo potencial. ¿Alguna pregunta máis? Bueno, para Argimiro transmitiron desde o bar da cantina también creo que es un tema que querían saber cómo se ha gestado pues estas primeras conversaciones con la actual directiva y con la dirección deportiva actual. Bueno, pues yo creo que ya quedó contestado en la exposición que hice. Además, el orden es importante, non? Eu penso que ter un director deportivo era o que máis nos urgía, porque o director deportivo é quen ten que planificar dende a plantilla ao corpo técnico. Témolo claro, o sea, foi sempre así. O sea, non íbamos a mudar o concepto que temos no club de facer as cousas que vimos facendo nos últimos 5 anos. Antes con outro director deportivo, era quen buscaba en cada momento pois esa posibilidade de entrenador. Pois esa posibilidade de entrenador chega despois de que el baraxe varias posibilidades a que sexa Jesús Arribas. Fainos o planteamento, non nos parece descabellado, temos a reunión co protagonista e dicimos, perfecto. Non queríamos a nadie que viñese aquí ca necesidade de rachar, ca necesidade de son un entrenador que veño no bolsillo con non sei cantos xogadores, non é o caso. Entonces, bueno, nese sentido, temos por un lado un corpo técnico, unha dirección deportiva e vai haber un equipo formado por xente que simplemente van ter unha oferta económica cada un deles adaptada ao que poida manexar o club e el, en función do que dispoña o director deportivo, vai compaxinar a ese equipo de xogadores para facer o mellor sistema de xogo que teña. Esa é a idea. Con independencia deso, as conversas entre o director deportivo e o míster pois son a diario e a todas horas. Eso púdeno comprobar eu estes días e estou seguro que ese é o camiño, non hai outro camiño. Vale, listo. ¿Cómo estás llevando un poco esta transición toda? Porque, bueno, evidentemente tú llegas a un club en una categoría mucho más baja, en tercera división, un club mucho más familiar, que un poco la gente fue creciendo también con el club. Hablamos de Alex, que llegó como entrenador y acabó de director deportivo, entrenadores más o menos, bueno, Fran, que habías traído tú a fin, después llega Javi Rey, en el medio estuvo también, me refiero, pero ahora es, digamos que un cambio Mira, mucho más grande, levo, ¿no? Levo reflexionando sobre isto e teño que dicir, e digo claramente, que ao final da temporada, despois dos movimentos que hubo, marchas de unhos e tal, bueno, pois hubo un momento de agobio importante. Non podo dicir o contrario. A xente que me coñece víame e víame agobiado ca situación. Pero por outro lado, xunto con Xan Pinal, que foi o que me engañou hai uns anos para meterme nesto, vale? Dixemos, temos que tirar pa diante, o sea, temos que tirar pa diante, somos os primeiros que temos que saber que estamos en Club Deportivo Arenteiro, que este é un equipo de raza, e os primeiros que temos que demostrar esa raza somos nós. E a partir de aí puxémonos a funcionar con toda a ilusión do mundo. E eu cando vexo que a proposta deste entrenador é a que vai, digo, joder, é un entrenador que vén de segunda ref, que xa tuvo a súa experiencia en primeira ref, que coñece a moito xogador novo por vir de unha base importante como son os equipos do Rayo Majadahonda no entorno dunha cidade como Madrid. E digo isto e digo, aquí pasaron entrenadores que viñeron de terceira ref, que viñeron e díuselles a oportunidade a todos. Entonces, ilusióname rodearme de xente xoven, ten a mesma edad cos meus fillos. Entonces, hai que darlle oportunidade á xente. Entonces eu son desa idea, o sea, ben, ten un proxecto que non é destruir, que é construir, que conocen o club, vexo que o conocen. Entonces digo, pois é o momento. E bueno, un está ilusionado, igual que o primeiro día, loxicamente con un desgaste físico importante, e aproveito, porque hai que facer un chamamento a todo aquel que queira colaborar co club. A todo aquel que queira colaborar co club, que se acerque ao club, que sempre ten algo, algunha posibilidade de botar unha mao, de facer algo, de incorporarse nunha directiva, non é solamente ser socio, que está ben, pero isto fago un chamamento a quen queira públicamente acercarse á actual directiva e de ser unha familia pasar a ser unha familia numerosa. E así claramente o digo. E a partir de aí, Jesús para min hoxe é o millor entrenador que pode ter Club Deportivo Arenteiro. Il sabe que vai ter a confianza completa no traballo que faga e vamos procurar, como fixemos sempre, que o entorno do seu traballo sexa o mellor posible e a partir de aí a espera de resultados. Como toda na vida, e no deporte principalmente os resultados é o que vai marcar sempre o futuro de cada un, non? E eu, por ben do club, por ben de Carballiño e polo ben de Jesús, que poida seguir crecendo futbolísticamente, pois oxalá sexan os mellores posibles. Es un cambio muy importante en lo deportivo, lo estamos hablando, pero también es un cambio muy importante en lo económico y en el futuro del equipo del. Del Club Deportivo Arenteiro, ¿no? Estáis con la conversión en la Claro, hai que, vamos a ver, tuvemos unha asamblea en febreiro, chegamos a unha conclusión de que se abría un plazo que creo que foi aberto durante todo o mes de abril e todos os socios tuveron oportunidade de facer aportacións económicas, e quen non fora socio tamén, e que esas aportacións económicas fixera posible a viabilidade do club, a viabilidade do club inmediata, que sería chegar a 30 de xuño deste ano sen débedas desta temporada nin da temporada anterior e seguir o camiño á conversión. E quen puxera os cartos serían transformados en accións nesa futura sociedade anónima. Pois eu penso que tuvemos a asamblea no momento oportuno, porque hubo xente que se acercou, xente que aportou e xente que fai posible que siga habendo fútbol no Carballiño. Eu penso que temos que ser razoables con esa situación, que outros moitos equipos lles gustaría estar nesa situación. E entonces, bueno, pois temos esa tranquilidade, sabemos que ademais é xente de fútbol, non é xente de calquer outro sector que poida ser especulativo ou que sea, é xente de fútbol. Nós estamos contentos de haber tido esta posibilidade e volvo a dicir, hai equipos que pa salir a competir pa temporada que vén van o ter complicado. Nós, nese sentido, temos sempre, entre comillas, a tranquilidade de que Club Deportivo Arenteiro vai competir por terceiro ano consecutivo en primeira ref e, lóxicamente, pois, bueno, pois, dadas as circunstancias e haber visto que se non facemos aquela asamblea e aquel planteamento naquel momento, non sei na situación na que estaríamos agora. Entiendo que estamos hablando principalmente de la familia Rivas, ¿no? Sí. Que ya en algún momento lo dijiste, pero también anunciaste, habías dicho en su momento, que hubo otras aportaciones de otra gente. Bueno, había unas aportaciones anteriores, esto todo se contará en la asamblea, pero no todo el mundo está dispuesto a que las aportaciones que se hicieron permanezcan en el club. Entonces, bueno, estamos con en todas eses trejemanejes, por así decir. O que temos claro é que a 30 de xuño a idea é poder presentar unhas contas en asamblea, que será a principio de xullo, me imagino, porque aínda hai moito traballo de cerrar esta temporada, que a temporada aínda acaba o 30 de xuño. Hai xogadores que teñen contrato hasta o 30 de xuño. Entonces, bueno, cerraremos a temporada e daremos as explicacións oportunas, pero ca tranquilidade que ten que ter todo o mundo de que o Club Deportivo Arenteiro vai salir a competir sin ter traba ningunha administrativa nin nada. En principio, eu penso que temos que estar satisfeitos deso. Termino por mi parte. Decías la última vez que hablábamos que calculabas que la Sociedad Deportiva podría ir a final de año, si no sé si tienes alguna A ver, lo que depende de uno, lo que depende de uno es fácil calcular, lo que dependen de varios factores ya es máis complicado. O último que temos, que somos sabedores, que a estas alturas do tema é mellor presentar as contas deste ano, es que sean estas as últimas que se teñan que auditar pa pasarlle todo ao CSD. Eu sei que o CSD ten os seus tempos, aí pois entraremos na película que eles consideren que debemos de entrar. Pero bueno, vamos intentar facer ben as cousas e son dous traballos nos que estamos. Un, que estos días é o que toca, que se conforme o corpo técnico, dirección deportiva, igual hai algunha novedade máis nestes días en canto á organización propia do club, irémolo anunciando, e a partir de aí, pois, bueno, temos a outra faceta que é esa conversión, que eu penso que quedou meridianamente clara na votación que se fixo e todos os socios o entenderon por un 90 e pico por cento dos asistentes, sendo unha asamblea importante, de que o camiño para permanecer nesta categoría nunha vila como a que temos, co soporte económico que ten, pasa única e exclusivamente por unha sociedade anónima deportiva. Xa parece imprescindible noutros sitios de maior entidade, imaxinádevos no Carballiño.